Ai, Vas subir? vou subir, vou. Veño dali da boca Berta, supoño que será da mina Berta. E de facer un cacho por unha levada que hai aí, non sei se iba un muiño, se é para lavar, que sería cando lavaban o mineral aquí, non sei. Non sei. E vai chover. E o gran vai fora. Ai, que hai. Para arriba, para baixo. Oh. Por aquí notase que non ve moita xente, A nadie lle debe de interesar o tema da... Madre mía, aquí non se pode poñer que isto é unha charca, Cuidado. Como traballaba esta xentiña meterse nestes sitios tan angostos. Que barbaridade. A ver se non me mollo máis. Non tiñas unha linterna para iluminar? Teño, pero... A ver, dalle luz? Sí, pero se dou pa diante... No, pero... Isto... Encendéchela? Sí, sí. Ah, bueno, pois non, non. Pero... Eso, hai moita agua. Cheira... Non che cheira aos podres como se fora... Porque aquí estamos cerca das termas. aguas das termas de Brués. Pode ser hasta que haya augas minerais. Non che cheira a podre? A huevo... A ovos podres, como tipo... A huevos podres, ou a remolacha non, a coliflor cocida. Bueno, pois nada, xa non podemos seguir gravando. Bueno, pero eu fago unhas fotos aquí a isto. Pois teño un traballo no blog.